Río Natura Monbus caeu con claridade na súa visita á pista do CAI Zaragoza no día no que debutou Travis Peterson no cadro santiagués. Vitoria cómoda do CAI na estrea de Travis Peterson. A última fichaxe de Río Natura Monbus amosou boa man, anotou 8 puntos en 22 minutos. E tamén evidenciou que as súas opcións decrecen a medida que se achega o aro. Condicións máis de aleiro que de pivote. O partido recolleu dúas claves: o dominio no xogo interior do CAI con Jones e Noren superiores, e a boa porcentaxe maña no lanzamento de 3 puntos, 12 de 21, un 57%. Con especial mención para Rude, Rol e Tabu. Se a elo lle encaden a máis que Río Natura. E nosotros hemos sido especialmente malos en nuestro ataque, ¿no? Cuando haces pues 20 de 61 en tiros de campo, es muy difícil competir, ¿no? Pois misturen todo e terán un marcador abultado. Certo que os galegos trataron de manterse como fose, observen a Corbacho, pero a diferencia foi grande, en especial no último cuarto. 85-58 marcador final. Marcador que invita a pensar na vindeira xornada e en tratar de recuperar a Oriol para equilibrar o equipo.